Bueno, bos días a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria e urxente do Pleno en primeira convocatoria que aparte o punto número 5 tamén ten rogos e preguntas como se habíamos acordado xa ao inicio da legislatura sobre todo este primeiro pleno do ano. Antes de empezar o orden, bueno, antes de empezar o pleno, o primeiro punto sería o que é a votación de declaración de urxencia deste pleno que era para levar a cabo o día 18 de febreiro de 2025. A formación política de Somos presentou alegacións o día 7 de febreiro deste ano. Estuvo en exposición a conta xeral ata o 14 do 2 do 2025. O día 18 de febreiro convocouse a comisión informativa, convocouse non, le realizouse a comisión informativa para levar a pleno pois este 20 de febreiro de 2025 e con fecha 19 de febreiro de 2025 presenta un escrito tamén Somos Ribadumia para a suspensión do pleno por haber unha diferencia de media hora por non haber, bueno, hai un plazo desde a comisión informativa ata a celebración do pleno, teñen que ser 48 horas e por unha diferencia de media hora pois presentou as alegacións. É necesario aprobar a conta xeral e polo tanto, bueno, pois entendemos que é unha declaración de urxencia. Votamos o primeiro punto, votos a favor deste pleno. Abstencións. Pasamos ao punto número 2 da orde do día, que sería a aprobación da conta xeral. Ten a palabra a secretaria municipal Dolores. Esa cuenta de resumen de la cuenta general, en este caso del Estado Penal de Tesorería, son los datos los siguientes. Fondos líquidos a 31 de diciembre del 2023, 739.004,22 euros. Derechos pendientes de cobro, 2.624.542,88, de los que 1.156.168,70 pertenecen al presupuesto corriente y 1.396.888,64 a presupuestos cerrados y 71.841,54 a operaciones no presupuestarias. Obligaciones pendientes de pago, 939.565,17, de los que 708.199,71 corresponden a presupuesto corriente, 38.914,79 a ejercicios cerrados y 192.450,67 a operaciones no presupuestarias. Partidas pendientes de aplicación, menos 251,30, y esto hace un remanente total de 2.423.730,63. A esto se le descuenta el saldo de dudoso cobro, que son 969.560,81, y el exceso de financiación afectado 337.088,57, lo que da un remanente de tesorería para gastos generales de 1.117.081,25 euros. 1.117.081,25 euros. Gracias, Dolores. Ten palabra a concelleira Vanessa Jorge. Bueno, pois neste punto da orden do día traise a aprobación a conta xeral do ano 2023. Un pouco David mencionou por encima o procedimento de aprobación da conta. Tivemos unha comisión informativa o 23 de xaneiro, co cal o día 24 de xaneiro iniciouse o período de exposición pública da conta, dando un período de 15 días, é dicir, estivo en exposición pública hasta o 14 de febreiro, publicouse o edicto no boletín da provincia, no BOP, publicouse tamén na páxina web do Concello de Ribadumia, no tabuleiro da sede electrónica, e publicouse tamén o edicto no tabuleiro físico do Concello. Con data 11 de febreiro, José Enrique Ubiña Lago, en calidade de voceiro, representante legal, e Sergio Soutelo, en calidade de concelleiro do partido Somos Ribadumias, presentaron un escrito de alegacións na que solicitan a suspensión do período de exposición pública da conta xeral, co cal, unha vez rematado o plazo de exposición da conta, o 14 de febreiro, túvose que convocar unha nova
Comisión Informativa de Contas que se celebrou o 18 de febreiro. Nesta comisión extraordinaria informativa de contas propónse a desestimación da suspensión do período de exposición pública e propónse someter a conta a pleno. Con data 19 de febreiro, de novo Sergio Soutelo volve a presentar unha solicitude de revisión e corrección da acta de comisión especial de contas na que pide que se incluyan todas as explicacións que se deron na comisión informativa e pasamos entonces a ver a alegación da conta xeral que eles presentaron. Eles na súa alegación alegan en primer lugar que a conta xeral está totalmente fora dos plazos legais para a súa aprobación e que faltan nesa documentación documentos que eles creen que deberían de acompañar a conta xeral, como, por exemplo, o informe de intervención por parte do Departamento de Intervención do Concello de Ribadumia. A documentación correspondente á conta xeral se nos comunica, así se traslada dentro do Departamento de Secretaría de Intervención, que figura completa. É certo que aos concelleiros, como vengan sendo habitual e como se fixo sempre, proporcionase para as comisións unha parte desa documentación, asa que se considera que é máis importante para o seu manexo, para o seu entendemento, e sempre se pon a exposición ao público para quen queira vir e consultala, a consulte. Non temos constancia de que eles accederan a esa documentación, co cal entendemos que se non accederon foi porque non quixeron ou así o consideraron. No segundo punto da alegación indican que tanto no portal de transparencia da página web do Concello como abaixo, creo que din tamén no tablón de anuncios, que non está publicada. O edicto de alcaldía está publicado no boletín da provincia, está publicado, temos unha certificación que saca o noso programa da sede electrónica de que está exposto na sede electrónica e está incluso abaixo no tabuleiro de anuncios que nunha das visitas que Sergio Soutelo fixo ao Concello estes días durante a exposición pública, incluso a secretaria interventora, cando el preguntou que non, ou el afirmou que non estaba publicada, se lle acompañou, efectivamente comprobou que ali estaba publicado o edicto da aprobación da conta. Terceira, a documentación que forma a conta xeral non está completa, faltando, entre outros, certificacións bancarias dos saldos existentes das diferentes entidades. A documentación relativa á conta xeral non a realizan os políticos, non a realiza o alcalde, non a realiza o equipo de goberno. A documentación relativa á conta xeral realízase, créase un expediente de aprobación da conta dende o Servicio Económico do Concello e ven incorporando os mesmos modelos que se viñan incorporando ao largo de todos estes anos. E, como decía antes, inclúyense neles os documentos que supoñen unha mellor comprensión da documentación. Confírmase dende o Departamento Económico que a documentación figura completa no expediente, que non só se aportaron as certificacións bancarias, que así figuran no expediente das diferentes entidades, se pode comprobar moi facilmente, porque ademais están asinadas con data moi anterior ao período de exposición, e siquera ao período de apertura do plazo, e na que non só se fai constar os saldos nas contas bancarias, sino que ademais se incluyen as actas de arqueo que constan, nas que se fai constar a fin de exercicio que hai en cada entidade e como se distribuíron esos fondos. No punto cuarto, indican que a conta xeral presenta partidas mal desenvoltas e pouco claras, como correspondente coa festa do tinto ou a festa do pan, e que deberían de reflectirse de maneira máis pormenorizada. A conta xeral non nos temos que olvidar que non é un documento político, é un documento puramente contable e que entre outros extremos o que pretende informar de como se executou un orzamento municipal. As partidas tanto de ingresos como de gastos do orzamento municipal decídense e defínense no momento da aprobación do presupuesto. Non nos podemos olvidar que o presupuesto de 2023 é un presupuesto prorrogado desde o 2022
2022, co cal, de haber feito, de ter que facer algunha corrección ou algunha indicación referente ás partidas, habría que habelo feito no momento da aprobación do presuposto e non neste momento, porque a conta ten que ser un reflexo fiel de como se desarrollan as partidas. No punto quinto, indican que hai erros de bulto que ademais non se explican que podrían ser indicativo dun uso inadecuado de fondos públicos e incluso ter consecuencias de carácter legal. Faise referencia a distintas asignacións de grupos políticos con certo ensañamento no partido Independentes por Ribadumia. Tamén falan de 2 concelleiras que deixaron o cargo e que pasaron a ser non adscritas, extremo que non é verdad, é mentira, o sea, as concelleiras de ser concelleiras e renunciaron á dedicación e renunciaron aos cargos, pero non pasaron a ser adscritas. E coméntase tamén que non queda claro as dietas de participación por asistencia a xuntas de goberno, a comisións informativas e incluso algún movimento na partida da liberación de alcaldía. Con respecto á asignación dos grupos políticos, comprobado co Departamento de Tesourería de intervención acerca destos extremos que se plantean, con data de novembro de 2023, fixeronse estes pagos que corresponden coa liquidación de gastos de todo o período do 2022 e do primer período do 2023, do primer semestre, e figuran correctamente contabilizados. Con respecto á indemnización aos concelleiros con motivo da asistencia a plenos, a comisións, a xuntas de goberno e celebración de bodas civís, comprobouse tamén no Departamento de Tesourería e de Intervención e figura correctamente contabilizado o seu pago e figuran asentos contables correspondentes ao pago das liquidacións correspondentes a todo o ano 2022 que foron pagadas en maio de 2023, así como indemnizacións do primer semestre do ano 2023, pagadas en novembro dese mesmo ano. Polo tanto, resultan cando menos graves acusacións acerca da irregularidade de pagos por estes conceptos que eles expresan, porque, aínda que estas acusacións pretenden poñer en duda ao equipo de goberno ou ao alcalde, resultan, sin duda, un ataque directo hacia os traballadores do Departamento Económico deste Concello, que son os responsables de autorizar e de pagar estes importes. Tamén fan unha referencia a que tanto Sergio Soutelo como o resto de concelleiros e concelleiros non liberados deberían de aparecer na lista de deudores, pero tamén deberían aparecer os partidos como Xuntos, Bloque, BNG, Somos Ribadumia e que non aparecen. Os deudores con respecto á facenda pública son persoas que teñen unha deuda ca facenda pública. Entonces, eu non sei se Somos ou algún partido político como Xuntos, Bloque ou Somos queren recoñecer algunha deuda con respecto ao Concello de Ribadumia, que creo que non é o caso. Hai máis erros, por último, como por exemplo que non se consignan os ingresos pola venda de lotería para a festa do viño tinto, cando a lotería se vendeu como todos os anos. Tal como se deu conta xa na comisión informativa realizada o 18 de febreiro, a Comisión Especial de Contas, a venta de lotería de Nadal para a festa do viño tinto é un traballo que veñen realizando xa desde fai moitos anos e a Comisión Organizadora da Festa do Viño Tinto, que precisamente nese ano 2023 esta comisión organizadora propuxo ao equipo de goberno e tamén ao departamento económico, do Concello, que a recaudación desa venta de lotería pudera ser utilizada directamente por eles, por esta comisión, para pagar pequenos gastos que lle surxen a hora de realización do evento. A Comisión Organizadora da Festa do Viño Tinto non podemos olvidar que se trata de un grupo de voluntarios moi implicados, comprometidos e que de xeito desinteresado levan gran parte do peso da realización desta festa e, polo tanto, debemos demostrarnos todos agradecidos coa labor que eles realizan. A Comisión tivo a ben, como fai todos os anos, presentar ante o Concello un informe co detallo de ingresos e gastos realizados con cargo a esta recaudación da venta da lotería, para que aquí nos conste efectos informativos de como se invertiron esta recaudación. Polo tanto, invitamos a Somos Ribadumia que, ante a ignorancia que eles manifestan acerca de algúns temas
por favor non os convertan en armas arrojadizas en medios de comunicación ou en publicacións, porque moitas veces, máis alá de ir con un ataque político, van con un ataque de persoas que están axenas a esta esfera política. Polo tanto, por todo exposto no día de hoxe, por todo exposto nas comisións informativas do pasado 18 de febreiro, entendemos que a vista da documentación que conforma a aprobación da conta, entendemos que non hai lugar para a aceptación da alegación, polo que entendemos que se debe de seguir co procedimento de aprobación da conta. E gustaríame terminar solo destacando que a conta xeral, como decía antes, non é un documento político, un documento económico contable, e que pretende dar conta da execución real do orzamento municipal. Gracias, Vane. ¿Alguna aclaración o observación por parte do PSOE? Sí. Gracias, alcalde. Ben, como acaba de decir a portavoz Vanessa, nos tamén somos plenamente conscientes de que se trata dun documento contable, non é un debate orzamentario. Xo dixemos así tamén o ano pasado, pero hai varios aspectos a sinalar. Tal como dixen no anterior pleno de decembro, en Ribadumia estánse incumprindo de forma sistemática durante este mandato todos os prazos en materia fiscal, con irregularidades que poñen en risco o Concello e que se evidencian na propia declaración de urxencia que hoxe tivemos como punto número 1. Este grupo votará en contra da conta xeral 2023, pero quero decir o motivo, primeiro porque estamos debatendo unha conta que debería estar aprobada a 31 de outubro de 2024, según establece a legislación vixente. O ano pasado advertimos con abstención, este ano con retraso ainda maior consideramos necesario un voto máis firme. Tamén na comisión informativa recoñeceuse o erro das partidas asignadas aos grupos políticos que aparecen duplicadas, polo menos isto foron as palabras e así podemos comprobar da portavoz. Non os pagos, non dixen pagos, das partidas. De feito, nós consideramos que non cobramos nada indebidamente, obviamente. A pesar de que se admitiu este fallo, o documento que se somete a pleno mantén ese erro sen correxir, entendemos que está sen correxir, o que afecta ao rigor, sobre todo tratándose dunha institución pública, pero tamén nos afecta a nós como partido, xa que ese documento pois fala de cantidades que eso nin cobramos, nin nos corresponden, nin imos a cobrar. E terceiro, na comisión informativa convocada tras as alegacións do outro grupo da oposición, non se procedeu simplemente como dato a votar este punto, ao contrario do que se fixo na primeira, simplemente para decir que pode supoñer un erro procedimental, según recolle o ROF, pode ser sin dictamen motivo de impugnación, simplemente para sinalalo. Non o imos a facer, obviamente, entendemos que como recolle o ROF, pois deberíase haber votado. Queremos deixar claro que, ainda votando en contra, sabemos que non impediremos a aprobación da conta xeral e decimos que se este erro se corrixe, mostra de que mantemos unha postura crítica pero constructiva, reconsideraremos o sentido do noso voto porque desde o PSOE non pretendemos ser obstruccionistas e menos, insisto, pois nun documento contable que non é un debate orzamentario. Gracias. Nada máis. Alguna aclaración o observación por parte de Xuntos? Boa tarde. Unha pequena puntualización nada máis, está creo que todo dito, todo visto. Nos entendemos a urxencia deste pleno, non un pouco os motivos, non entendemos moi ben os motivos polo retraso da conta, si entendemos a urxencia para non perder unha subvención, algo que pois a hora de valorar para emitir un voto, pois che pon un pouco entre esta espada e a parede, porque a responsabilidade como Concello de Ribadumia invitache a votar a favor porque o dano de perder unha subvención é importante, sexa polo motivo que sexa, pero ao mesmo tempo, como dicía tamén o noso compañero Javi, pois ven un documento que contén erros e tamén por a nosa responsabilidade, pois non deberíamos de votar a favor dun documento que contén erros, aínda que as sabendas que se poden subsanar. Por lo tanto, nós simplemente nos imos a abster. E o que sí que pedimos é que de que en diante pois, se procuren levar as contas a forma e plazo, porque a pesar de que o propio regulamento, a propia lei non estipula ningún tipo de sanción, sí que é certo que se hai reiteradas ocasións nas que se presenta este orzamento tarde, pois pode ter outras consecuencias, incluso de tipo penal. Entón, para evitar eses posibles problemas no futuro, pois intentemos que vaya todo
como ten que ir. Perfecto. Unha aclaración, observación, Sí. Vanessa. Bueno, eu quería dicir, non sei se coñecedes unha película que se chama Atrapado no tempo, donde hai un home que desperta todos os días no mesmo día que o día da marmota. Eu teño a sensación de estar vivindo o día da marmota. 8 de febreiro do ano pasado estábamos aquí, tamén no Salón de Plenos, debatindo as contas do 2022. E daquela a postura do BNG é exactamente a mesma que a de agora, cun pequeno cambio. Nos daquela xa decíamos que temos moi claro que isto é un documento administrativo, pero que nos abstiñamos porque estas cousas teñen que facer en plazo. E daquela, o alcalde David Castro non somente nos dou a razón, senón que cito textualmente: compartimos con PSOE e co BNG que as contas teñen que estar aprobada en tempo e forma e que se isto perdura no tempo vanse tomar decisións. Eu desde aquí quero felicitarvos porque este ano conseguiste ir 12 días máis tardes que o ano pasado. Este ano íbamos a votar en contra, xa non somente porque ainda vamos máis tarde que antes, senón porque calificar de urxente un pleno que podía non ser urxente se se hubieran feito as cousas en plazo segundo a lei, parecenos unha pequena falta de respeto de cara aos veciños. Entendemos que é un documento administrativo, pero tamén sabemos que a máxima responsabilidade é do equipo de goberno e do alcalde de que as cousas se fagan en tempo, plazo e forma. E ademais é un documento que contén erros. E ainda que entendemos que hai que aprobalo para que podamos pedir as axudas e que non se perdan. Pero isto tiñase que haber feito en tempo, non agora. Sí. Con respecto á presentación da liquidación da conta do 2023, hai un dos documentos que, por así dicirlo, un dos documentos máis importantes da rendición de contas, que é el de la liquidación, o remanente de tesorería. O remanente de tesorería indica como se atopa, neste caso, o Concello de Ribadumia, como se fixo a xestión tanto dos ingresos e dos gastos e permite evaluar se está endeudado, se non está endeudado. O Concello de Ribadumia, na conta xeral do 2023, pecha con un superávit de 1.100.000 euros. Creo que as cousas moi mal desde o punto de vista económico non se están facendo. E manténse sin subir impostos aos veciños e manténse sin acudir a endebedamento, préstamos e demais, que sería en moitos casos moi fácil recurrir a esas vías, e non estou dicindo que non sea, pois en algúns casos, unha vía axeitada. Con respecto aos erros que creo que tocachedes todos da conta xeral, moitos dos erros que se poden incluir na conta xeral, que vimos, pois, ao mellor, algunha duplicidade ou algunha partida que non aparece especificamente detallada, son erros que non afectan ao estado económico patrimonial ou ao desarrollo do presupuesto. É dicir, e inda que afectaran, como por exemplo a duplicidade de obligación aos grupos políticos, existe na contabilidade pública un mecanismo que se chama de depuración de resultas que permite correxir esos erros. Co cal quedarían correxidos e se fará esta vez como se fixeron en todos os anos anteriores, que sempre hai temas que correxir. Con respecto ao que comentabas da votación da comisión informativa, creo que en todas as comisións informativas que eu presidín, a última non, pero en todas as que eu presidín, creo que se expoñen un pouco os temas que van a ir a debate do pleno, creo que se comentan, se dá un pouco a nosa posición, se vos dá a palabra a todos, se vos pregunta sempre se tendes algo que legar, algo que comentar ou algo que engadir. E pola miña parte nada máis. Bueno, eu creo que o tema dos erros quedou máis ou menos claro, porque erros creo que quedou máis ou menos claro. Hai unha cousa na que vamos a coincidir todos. Despois hai certas formas, pois evidentemente que non. É dicir, que a aprobación da conta xeral ten que ser aprobada antes, sin ningunha dúda. O dixen o ano pasado e eu sigo dicindo. Ten que ser aprobado en tempo e forma. Trataremos de que para o ano se poidan presentar en tempo e forma, porque iso é no único que estamos de acordo. Seguro que estamos de acordo en moitas cousas máis tamén, que tampouco hai tantas diferencias, pero
sigo afirmando, Vanessa, que isto ten que ser aprobado en tempo e forma. E este equipo de goberno está traballando precisamente para que sean aprobados en tempo e forma. E remito máis as palabras, porque a dixen o ano pasado, as sigo dicindo, mantémolas, estáse traballando co equipo económico precisamente para que isto sexa na época ou no tempo que ten que ser. Dito isto, non quero amplificar máis, digamos, o espectro de todas as persoas que podemos, de alguma maneira, pois, participar nas contas. Asume o equipo de goberno, e eu personalmente asumo esta problemática, e creo que se está traballando e se está organizando precisamente. O que pasa, bueno, pois as cousas parece que levan un pouco máis de tempo, que dá conta, pero si é certo que hai 1.100.000 euros de remanente. Creo que eso tamén de alguma maneira ven a demostrar que, bueno, que as cousas que están funcionando ben, o que si nos temos que esforzar é precisamente para que isto sexa aprobado no tempo que ten que ser aprobado. Dito isto, pois non hai moito máis que lamento, bueno, pois estes escritos de Somos que presentou, sobre todo estas publicacións, medios de prensa, etcétera, etcétera, un espectáculo que crea alrededor das contas xerais, xenerando unha imaxe, intentando xenerar unha imaxe que non é a realidade precisamente deste concello, pero bueno, eso cada un evidentemente pois é responsable das súas ideas, dos seus actos, non sei, non vamos a entrar. Pasamos a votar o punto número 2 da orde do día, que é a aprobación da conta xeral. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pasamos ao punto número 2 número 3 da orde do día, que serían subvencións a entidades e clubs, o 15% restante. Pois traese neste punto da orden do día o reparto do 15% final das subvencións municipais do ano 2024. O marco normativo que rege este reparto son as bases publicadas no boletín no 31 de maio de 2019, e tal como se recolle neste regulamento, nestas bases, establecese que hai unha primeira fase de reparto que xa foi aprobado 85%, por tanto, no pleno do mes de outubro, e existe un segundo reparto do 15% restante que se fai unha vez finalizado o plazo de xustificación das subvencións, que é ou ata o 30 de novembro ou ata o 20 de xaneiro, dependendo de cando sean as actuacións. Ademais, hai que ter en conta que nas bases se recolle a posibilidade de presentar solicitudes de axudas ou patrocinios ao largo do ano para determinados deportistas. Neste caso, consta no expediente dúas solicitudes de axuda para patrocinios de dúas deportistas, de Lara Remigio e de Candela Álvarez, e ademais, tal como se informou nas comisións informativas previas ao pleno, acordouse facer un reparto do remanente das subvencións municipais que quedou do ano anterior, o que supón que se incrementen 916,83 euros a partida destinada a entidades no eido de acción da cultura, e un incremento de 1.304,27 a cantidade destinada a entidades do eido deportivo. Polo tanto, tendo en conta estes dous extremos, ou estes dous factores que entran en xogo, que é o tema de presentación de novos patrocinios e o tema do remanente, quedaría a distribución de fondos segundo a tabla que se vos achegou, que se comentou nas comisións informativas. No eido da cultura, o reparto a Asociación Veciños de San Andrés de Barrantes, o 15%, vou falar sempre do reparto do 15%, Asociación de Veciños de San Andrés de Barrantes, 524,04, Banda Municipal 788,24, Agrupación Músico-Cultural 737,23, Alecrín 416,19, Trasnos 256,44, AMPA do CRA 403,58, AMPA do CPI 477,15, Asociación Romería Santa Valla 231,22, Asociación Cultural Festas de Sisán 86,71. No eido do deporte, de entidades deportivas, o reparto do 15%, Club Deportivo Ribadumia 1088,56, Club Ciclista Ribadumia 1139,52, Club Náutico Muiño, sección de piragüismo 1176,15, Club Náutico Muiño, sección de ciclismo 220,24,
Cazadores do Salnés 26,95, Xuventudes Isán 313,30, Umia Club de Fútbol 1389,66, e os dous patrocinios que se incluyen no reparto deste 15%, Lara Remigio Besada, por porcentaxe lle correspondería neste reparto do 15% 84,22, pero resultaría unha axuda total de 524,94, ao igual que Candela Álvarez Varela. No eido das entidades sociais, o reparto do 15% restante, TDH Salnés 54,35, Asociación Gotas 326,09, Down Pontevedra Xuntos 76,09, Esmal Maltrato Cero 217,39 e a Fasal 76,09. Gracias, Vanessa. ¿Alguna aclaración o observación por parte do SOE? ¿Alguna aclaración o observación? Pasamos a votar o punto número 3 da orde do día, que sería a aprobación das subvencións a entidades e clubs, este 15% restante. Votos a favor? Pasamos ao punto número 4 da orde do día, que sería a proposta do equipo de goberno ao Pleno Municipal para a conmemoración do Día Internacional da Muller 2025, Muller e Cooperativismo. Bueno, pois neste punto traese a proposta do equipo de goberno ao Pleno Municipal para a conmemoración do Día Internacional da Muller neste ano 2025, e a proposta é a muller e o cooperativismo. Por que? Porque a Organización das Nacións Unidas, a ONU, mediante resolución, proclamou este ano 2025 como Ano Internacional das Cooperativas e, por tanto, co propósito de exaltar o papel vital que desempeñan as cooperativas no desenvolvemento sostible, decretou este ano como as cooperativas, baixo o lema de as cooperativas construyen un mundo mellor, seguindo o lema do primeiro COPS Year celebrado no 2012. O lema destaca o impacto global duradeiro das cooperativas e enfatiza que o modelo cooperativo é unha solución crucial para abordar desafíos globais, incluye varios obxectivos encamiñados nesta línea, e a participación da muller na economía social e o mundo do cooperativismo non podemos olvidar que foi históricamente significativo. Na actualidade, o aumento do número de mulleres que traballan ou colaboran nestes ámbitos é notablemente superior ao observado en outros sectores económicos e, porén, este progreso, aínda que non está exento de desafíos e necesidades, débense de abordar e potenciar aínda máis para ter un futuro máis equitativo e máis inclusivo. Dende tempos antigos, as mulleres desempeñaron roles fundamentais na economía social, xa sexa en comunidades rurais, en cooperativas agrícolas ou en movimentos de consumo máis conscientes. As mulleres foron pioneiras tamén na organización comunitaria e a súa capacidade para tecer redes de apoio para tomar decisións e xestionar recursos de maneira sustentable foi clave para o desenvolvemento das estruturas económicas que dan un beneficio común. Na actualidade, as mulleres presentan unha proporción significativa da forza laboral no mundo cooperativo que reflite un cambio positivo cada inclusión e a diversidade dentro destas organizacións. Este incremento enriquece a perspectiva de xénero e fortalece a capacidade das cooperativas para adaptarse a un contorno económico, social e máis evolutivo, en constante evolución. Aínda que se presentan desafíos que requiren a atención da sociedade en xeral e particularmente do mundo empresarial, as institucións educativas en todos os niveis e as administracións públicas tamén deberán de facilitar o acceso aos recursos financeiros, a políticas laborais que promovan o equilibrio e apostar por unha maior representación de roles de liderazgo, fomentando tamén a educación e formación que visibilicen a importancia e vantaxes do cooperativismo como unha saída laboral. Temos constancia que na comarca do Salnés existen varias cooperativas que abranguen diferentes sectores, dende a agricultura hasta o sector do mar, ata o turismo, servizos ou artesanía e comercio. A participación do sector feminino das mesmas fomenta a igualdade de xénero e o impulso da economía local a través da creación de emprego e supoñen, sin dúbida, un motor de crecemento económico que contribuye ao benestar da nosa comunidade. Por tanto, dende o Concello de Ribadumia, como entidade máis próxima á cidadanía,
e a sociedade en xeral, consideramos que temos e debemos de recoñecer o papel que desempeñan as mulleres, poñendo especial énfasis nas mulleres veciñas de Ribadumia ligadas ao cooperativismo. Acorde, por tanto, coa decisión adoptada pola ONU e sustentando os argumentos que vimos de citar, no ano 2025 o equipo de goberno propón adicar a conmemoración do 8M, Día Internacional da Muller, ao colectivo de mulleres cooperativistas de Ribadumia, incluída tanto as que son socias como as que poden estar exercendo cargos de responsabilidade en algunha das moitas cooperativas que poidan existir aquí na zona. E, por tanto, o Concello de Ribadumia elaborará un programa de actividades para centrar ao longo do mes de marzo, dirixido a todo o colectivo femenino, a mocidade e a veciñanza xeral, relacionadas coa efeméride do 8M e vinculadas á presenza da muller no eido do cooperativismo. Neste programa acaba de destacar a celebración do 8 de marzo dun acto público de recoñecemento no Auditorio Municipal, no cal se renderá homenaxe, como ven sendo habitual, neste caso, a este colectivo de veciñas no eido do cooperativismo. Polo tanto, o equipo de goberno propón a este pleno municipal para o seu debate posterior acordo, adicar a efeméride do 8 de marzo de 2025, Día Internacional da Muller, ao colectivo de mulleres cooperativistas do Concello de Ribadumia, recoñecendo a importancia do seu traballo e adoptando o compromiso do ente municipal coas políticas a prol da igualdade de xénero neste eido en todos os ámbitos da nosa sociedade. Gracias, Vane. Algunha aclaración, aportación? Susana? Bueno, nos valoramos positivamente esta iniciativa, mas consideramos importante varios aspectos a destacar do texto. Creemos que sería bo incorporar formación específica para potenciar o liderado feminino nas cooperativas, de xeito que non só se recoñece o seu traballo, senón tamén que se fomente a súa presenza nas mesmas. Paralelamente á homenaxe, propoñemos abrir espazos de reflexión sobre as desigualdades que aínda persisten, como a fenda salarial, que aínda que se mellorou está aí, é importante, da que non se fala no documento que se nos presenta. Tal como dixemos ano pasado, volve a pasar o mesmo nesta ocasión. O documento evita empregar o termo feminista, a pesar de ser unha data central para o movemento feminista. Consideramos que é necesario empregalo, posto que reforzaría o compromiso cos dereitos das mulleres. O feminismo é unha estrategia non só para superar a opresión de xénero, senón tamén a explotación económica. Queremos importante que esta conmemoración se contextualice dentro da loita feminista de todos e todas polos dereitos das mulleres, recoñecendo o feminismo como motor de avance social. As accións expostas céntranse no mes de marzo, mais a igualdade debe ser transversal e continua. Por tanto, instamos a que este recoñecemento se traduza en políticas e accións concretas durante todo o ano e se incorporen canto antes medidas permanentes. Desde o Grupo Municipal do PSOE apoiamos esta proposta pola súa importancia para visibilizar o papel fundamental das mulleres no cooperativismo local. Así mesmo, creemos que podemos ir máis alá incorporando un enfoque feminista explícito, promover accións de formación para o liderado feminino e garantizar que esta conmemoración non quede nun acto puntual, senón que se traduza en medidas permanentes de apoio á igualdade. Nada máis. Gracias, Susana. Dicir que estamos a favor, se o dixen desde un principio, da proposta que vamos a votar a favor. Gracias, Susana. Algunha aclaración, observación por parte de Xuntos? Algo moi breve. Nós tamén imos a votar a favor desta proposta, entendendo solamente desde o punto de vista do acto conmemorativo do 8 de marzo, non indo máis alá. Vamos a apoiar porque consideramos que o apoio institucional, neste caso as mulleres cooperativistas de Ribadumia, supón non só un respaldo por parte das institucións e a sociedade, senón que ademais reforzaría o seu labor e as anima a seguir innovando e contribuindo, como están contribuindo ao benestar social común do Concello. Concluímos que este premio non solamente honra a un grupo de mulleres traballadoras e emprendedoras, este recoñecemento, senón que tamén fomenta valores de equidade, de cooperación e sustentabilidade,
e o máis importante que sirve de exemplo para que as novas xeracións sigan o seu camiño, o seu exemplo e sigan potenciando este cooperativismo entre as mulleres. Gracias, Ramiro. Algunha aclaración, observación por parte do BNG e Vanessa? Si no BNG estamos moi de acordo de todo o que se faga no 8M, somos feministas, sempre vamos a estar a favor da muller, creemos que o 8M teria que ser os 365 días do ano, que hai que tomar medidas todos os días para acabar coa desigualdade home-muller, que a homenaxe sea a mulleres cooperativistas parecenos unha idea realmente fantástica, porque son mulleres que fan moito polas comarcas, polas familias, son mulleres loitadoras e traballadoras, o cooperativismo está aí, é algo que nos parece moi bo, pero eu teño unha dúda en respecto á gala, que me gustaría que me resolverades. Gustaríame saber cal é o proceso que se está tendo para contactar coas mulleres cooperativistas de Ribadumia. Porque teño información de primeira man de que dende o Concello se está chamando as cooperativas pedindo listados das mulleres de Ribadumia que son cooperativistas, e non dirás que non, Vanessa, porque sei que sí, é unha información verídica 100%, eso vai en contra da Lei de Protección de Datos, e parecenos preocupante que dende o Concello se pretenda que as cooperativas se salten a Lei de Protección de Datos, e tamén nos fai pensar que entón o Concello non a cumple, se eles non que intentan que os demais non a cumplan, parecenos preocupante. Mira, vou empezar... Mira, vou empezar xa por aí. Vamos a ver. Detrás de cada evento que se fai, e ti deberías de sabelo moi ben, sea unha gala do 8M, sea un evento literario, ou sea incluso unha actuación no auditorio municipal, hai moito traballo detrás que implica unha carga política de aprobar propostas e sacalas adiante e unha parte de traballo por parte de traballadores municipais. Dende o Concello de Ribadumia empezouse a traballar na gala do 8 de marzo xa fai unhas semanas. Evidentemente se sacou un listado público, porque son datos públicos de cooperativas da contorna. Nos puxemos incluso en contacto ca rede Usumo, que é unha rede especialista en cooperativas e en outras asociacións que teñen aparte mulleres socias cooperativismos e que son un pouco líderes dese sector, e nos puxemos en contacto con cas cooperativas da contorna. No momento de poñernos en contacto con eles, faláramos con quen faláramos, co xerente, co presidente, con quen fose, en ningún momento se pideu que nos pasasen un listado de personas con teléfonos sin filtrar. Nos o que fixemos foi, non me gires a cabeza porque non. Nos o que fixemos foi poñernos en contacto con cada unha das cooperativas, explicarlles cal era o noso proxecto, eles fixérono chegar as súas socias, ou eso foi o que nos dixeron, fano chegar as súas socias, e unha vez que as socias queren participar, porque hai socias que queren participar e outras socias que non queren. Entón, unha vez que teñen o beneplácito e a aceptación por parte das socias, nos facilitaron os seus nomes para poder contactalas. Entonces, hai que ser moi cauto cando se fala e cando se afirman determinadas cousas, porque xa non é un tema político, é un tema de moita xente que está traballando neste evento. Gracias. Sí, perdón. Quero continuar dicindo unha cousa máis. Na gala do 8M non, relacionado coa programación do 8M, que está prácticamente pechada, en relación ao que decía Susana, que bota en falta formación en liderazgo, políticas de igualdade, estamos no Concello de Ribadumia, temos un cinto, déxame terminar despois se queres os debates no que queiras. Temos un CIN, temos programas específicos contra a violencia de xénero, temos un programa pioneiro no cole que levamos anos desarrollando con nenos tanto en primaria como en secundaria. Temos un programa de conciliación laboral e familiar do Plan Madruga e a Escola de Ocio. Dentro desta programación do 8M está previsto facer como se chaman, charlas coas socias de cooperativistas para que elas dean a súa visión, para que as empoderen.
Entonces, que me digas que no Concello non se fan políticas de igualdade ao longo do ano, que temos moito que mellorar, sí. Que hai moita formación que dar, seguramente, pero non en este ámbito, en moitos. E máis, temos o plan de igualdade que se vai a aprobar ou se vai a traer a aprobación no próximo pleno, que ademais de aprobar o plan de igualdade se van a dotar as líneas de cada un do plan de igualdade de distintas actuacións que afectan ao ámbito da igualdade en varios aspectos, tanto na educación como aquí cos traballadores municipais, como con asociacións. Entonces, que me digas que non hai políticas de igualdade, non o podo compartir. Gracias. Creo que... Creo que non afirmei en ningún momento que non houbera políticas de igualdade. Digo que no documento votamos en falta. Xa o ano pasado creo que se falou algo desto, pero este ano ao ler o documento, bueno, a non ser que non o vira, pero bueno, que notamos un pouco en falta, sobre todo nestes días, que donde, bueno, pues a muller en quizáis referirse máis ao termo feminismo, e non feminismo no sentido só dunha estrategia para a opresión que exerce, bueno, neste caso se o home sobre a muller, senón no senso da explotación económica que todavía hai. Entonces, eu en ningún momento quixen decir que non se fagan políticas. Si é verdade que creemos que hai que facelas durante todo o ano, e quizás sería ese a puntualización que máis quixen facer referido ao movimento feminista como tal, que no documento, pois quizá botamos en falta un pouquiño esa referencia directa. Vale? Bueno, por ser concelleira de Servicios Sociais, non sei se tes que comentar algunha cousa, prácticamente. Eu creo que tamén o que estaba facendo referencia Vanessa é que o Concello de Ribadumia xa non só nos meses de novembro e de marzo fai referencia e unha programación super exhaustiva neste que pon o foco na muller como centro, sino que ao largo de todo o ano se fan actuacións, formacións, talleres, obradoiros, charlas que poñen a muller no foco de empoderamento, liderazgo, formación en novas tecnoloxías, o sea, ao largo de todo o ano. O sea, únicamente comentar isto, que poñelo sobre a mesa. Bueno, eu para rematar dúas cousas. Eu despois do que dixeron pois as miñas compañeiras, bueno, despois de escoitar a cada un dos portavoces, vamos a ver, eu creo que en materia de igualdade, si, en servicios sociais en xeral, en particular en materia de igualdade, se queremos falar de diversidade, creo que hai moi poucos concellos na comarca que poidan facer tanto como a nós si valoramos presupostos económicos e actividades a levar a cabo ou que se están desarrollando. Creo que o Concello de Ribadumia en materia de igualdade está facendo un traballo moi bo. Os obxectivos non se consiguen de hoxe para mañán, é difícil que se consigan de hoxe para mañán, isto hai que traballar todos os días, creo que se está traballando pois todos os días, fomos un dos primeiros concellos que estamos traballando cos nenos, creemos que aí é onde hai que traballar precisamente para ter unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, e creo que nos estamos esforzando precisamente para conseguir pois eses obxectivos, non? Hai actividades ao longo de todo o ano, ao longo de todo o ano. Hai unha partida presupuestaria interesante para dar precisamente solución e apoio económico, porque ao final, para levar a cabo pois todo este tipo de accións, pois ao final fan falta tamén esa partida económica que tamén está contemplada a través de subvencións, a través de fondos propios, etc. Eu creo que, como dicía antes, os obxectivos non se consiguen de hoxe para mañán, senón que se consiguen día tras día, mes tras mes e ano tras ano. E creo que a evolución é importante e considerable. Creo que somos un dos poucos concellos que temos o plan de igualdade redactado, non? Creo que se contactou con todos os portavoces políticos, con todos aqueles agentes sociais, precisamente para que pudesen participar nese documento e que pudesen mostrar á persoa redactora pois as súas aportacións, e creo que somos un concello en ese aspecto pois moi destacado. Dito isto, como resumen, con respecto ao que comentabas, Vanessa, hai un equipo detrás
creo que o tema é moi importante, moi interesante, porque creo que as mulleres no campo, no rural, pois sempre foron unhas persoas moi destacadas, unhas persoas que fixeron un traballo enorme, un traballo exquisito, e creo que teñen que ter pois precisamente este recoñecemento, non? Evidentemente, nós como concello, como institución, nós non sabemos, os socios percibimos que hai un número importante de mulleres que son socias das distintas cooperativas, non? Pero evidentemente nós non sabemos quenes son as mulleres cooperativistas, é imposible saber. Nós o que fixemos en todo caso é poñernos en contacto con algunhas persoas responsables para que pudesen facilitar na medida das posibilidades, nunca incurrindo no que ti acabas de decir, na protección de datos, que non somos traballamos dunha maneira moi escrupulosa con respecto a eso, pero que si nos facilitasen ou como se pode facilitar esa posibilidade de chegar a esas mulleres para que podamos levar a cabo e facer precisamente un recoñecemento no Día Internacional da Muller, o que é a muller e o cooperativismo. Só te teño que corrixir nunha cousa. Se en algún momento detectas que algo non se está facendo correctamente, non tiñas que esperar a este pleno. Tan pronto tuveses esa información, nos tiñas que poñer en contacto co equipo de goberno, con calquera do equipo de goberno, e dicir, debedes de canalizar isto desta forma que ao mellor nos axudas bastante máis. É unha crítica o que estás facendo, creo que é un tema moi importante e creo que é pouco sensato. Eu creo que o máis importante é poñer en valor precisamente o cooperativismo, a muller no cooperativismo, e se fai uns días percibiches, ou así creen entenderte, eu e os compañeiros, que esa non era a maneira de poñernos en contacto coas distintas persoas responsables, podeches haber falado con nós e dicirnos, oi, canalizadio desta forma ou como se pode canalizar desta forma, que ao mellor cada cooperativa ten os seus cauces ou os seus canales de poder chegar precisamente pois ás mulleres. Creo que non é chegar aquí a este pleno nun tema importante e sensible que fagas esa exposición, Vanessa, creo que é algo que hai que corrixir tamén. Dito isto, non sei se tes algunha aclaración, sin ningún tipo de problema, pasamos a votarlo junto. Claro, é que para nós parecenos moi grave o de pedir un listado. O correcto hubiera sido que do Concello lle mandaran unha circular ás cooperativas e que as cooperativas esa circular lle fixeran chegar ás socias para que elas se puxeran en contacto co Concello, non pedir un listado cos nomes das socias para o Concello poñerse en contacto con elas directamente. Parecenos grave e creo que era algo que tiñamos que decir aquí. Nos puxemos en contacto. En eso non estaremos de acordo. Cada un ten o seu punto de Nos puxemos vista. en contacto coas persoas que entendíamos coñecedoras, e que nos pasasen información. Bueno, podía ser dunha maneira ou podía ser doutra. Eu creo que o tema é moi importante, o tema é para destacar e o tema é para poñer en valor, precisamente. Dito isto, se hai algunha cousa que hai que corrixir, se corrixe, que non hai absolutamente ningún problema. Eu creo que este equipo de goberno traballou precisamente nun sector que é moi importante na nosa comarca e aparte de ser un sector, nas mulleres que día a día pois merecen un recoñecemento tamén importante nun día tan importante como é o Día Internacional da Muller, do 8M. Pasamos a votar este punto número 4 da orde do día. Votos a favor? Pasamos ao punto número 5 da orde do día, que serían rogos e preguntas. Algún rogo, algunha pregunta por parte do grupo do PSOE? Javier? Sí, gracias, alcalde. Unha puntualización con respecto ao punto número 2 da conta xeral, cando dixen o que non se votaba na que non se votou, foi precisamente para puntualizar que non se votou, porque na primeira comisión sí se votou. Non dixen que non se nos dera a palabra ni nada parecido. Teño un rogo pola EP 9501, que é a que pasa por Cabanelas, estuvemos, como sodes sabedores, todas dos últimos accidentes que está a ver nesa curva, onde no pasado pleno da Diputación fixen unha pregunta para saber se, como é a Diputación a titular desa EP 9501, como tamén sabedes, se va a haber algún tipo de actuación á espera de resposta por escrito, que se nos facilitará entre mañán e para a semana,
O que si se me dixo por parte dun membro do equipo de goberno da Diputación é que se iban a poñer uns badéns. Supoño que estaredes ao tanto, pois igual que se nos dixo a nos de palabra. O que quero facer un rogo para que consideramos desde o noso grupo que é unha medida máis disuasoria, ainda que pode ter, obviamente, o seu efecto, para que se faga un estudio, existe a Diputación a facer un estudio se é viable, unha actuación máis alá dos propios badéns, porque chegado o caso, en algún caso extremo, o badén pode ser que non impida que siga habendo accidentes, ainda que o normal é que baixe o número. Ese sería o primeiro roco. Non sei se queres decir algo. Aí, efectivamente, xa estivemos vendo ese vial. Non solamente se van a poñer uns badéns en principio, é dicir, o que se vai incluso é cambiar o firme do que pode ser o peralte da propia curva. É dicir, eso foi un pouco o que acordamos ali cos técnicos, non? O que eles percibiron que podía ser esa, e incluso a actuación iba a ser nun plazo breve de tempo. Non sei se en abril, en torno a marzo, abril, maio, non? Quedou un pouco nas mans dos técnicos de terminar de perfilar un pouco pois o que pode ser a actuación final, pero a parte duns badéns, máis ou menos a unha altura que eles delimitaron, pois tamén falaban incluso pois o que é o asfalto, que ao mellor está demasiado polido, que parecía que non, pero bueno, que se hai varios accidentes, algún problema ten que haber, non? Entonces, pois en principio, incluso tamén algo máis rugoso que a parte final do asfalto. Ben, gracias. Referíame precisamente a eso, é dicir, eu non son técnico, obviamente, pero facer un estudio técnico me pareceme estupendo, porque supoñía que irían os tiros polo peralte, incluso polo cambio do firme, pois espero que se realice. Por eso fixemos a pregunta tanto en Pontevedra pois como aquí o rogo, a ver se pode ser para abril, pois obviamente canto antes. Quería preguntar tamén sobre o período medio de pago que se dixo no pleno de novembro que estaría regularizado sobre marzo, como están as previsións de regularizalo neste primeiro trimestre? Sí. Do período medio de pago darase conta dos últimos períodos medios de pagos que non se deu conta nos últimos plenos, me imagino que no próximo pleno ordinario de marzo. Hai unha corrección en relación ao período medio de pago do último trimestre do 24, pero ainda queda corrección, é dicir, así como dixemos que as correccións non se iban a ver inmediatas, estamos disminuindo o plazo, pero as correccións non son inmediatas. O sea, que non se cumplen as previsións. Non, estánse cumprindo as previsións, estáse facendo un traballo, creo que Entón vai estar regularizado para o mes que ven? Que significa regularizado? É o que dixestes vos no pleno de novembro, que vai estar regularizado no mes de marzo. Regularizado, eu o que entendín de cando o equipo de goberno di que está... No, en marzo, díxose. No pleno de novembro díxose en marzo. Entón, o que significa regularizado significa o mismo para min, pero que para vos que cando dixestes. Que tampouco non hai que entrar en discusión sobre o que significan as palabras, non? Vai estar correxido. Bueno, eu refiro... Regularizado foi o termo que se usou por parte do equipo de goberno no pleno de novembro. Pois que significa? Pois vos sabedes o que se usastes. Correxido, para mí significa correxido. Regularizado. Para mí significa correxido. Imposible regular un período medio de pago dos días que íbamos. Estamos de acordo, significa o mismo para todos. Bueno, creo que non vamos a... Claro, é que me parece un pouco absurdo. Que non nos van a levar a ningún sitio. O único que podemos dicir, Javier, e eso sí que xa... É dicir, estáse regularizando ou estáse levando a cabo precisamente unha xestión, creo que eu non podo dicir agora os mesmos días, parece que hai unha baixada importante, 70 e pico de días, cando estábamos en 90, me parece, aproximadamente, e iso quedaría o último trimestre do 2024. Entonces estáse traballando precisamente pois xa no seguinte trimestre. Hubo unha baixada importante, pero hai que seguir precisamente pois baixando eses días a un número de días que entendamos que é o máis correcto, pero xa hai un pico de descenso interesante que no que temos que seguir traballando. Despois as apreciacións e a regularizar, etc. Bueno, xa non vamos a entrar en esos detalles. Claro, porque eu non entrei, pero vale, vamos a ver. Perfecto. Sí. Que significa para ti regularizar? Non vamos a seguir, pero... Se estou dicindo que se está baixando e non che vale, pois... Preguntácheme que significa para mí regularizar. Queres que pasamos sigamos sobre esto, en serio? Pasamos ao siguiente rogo, á siguiente pregunta. Claro.
Pasamos, entón. Si, o tema dos orzamentos tamén se dixo que iba a estar o 31 de diciembre, obviamente ese sí que si o pasamos, non recordo que pleno foi, era para saber que previsión ten o equipo de goberno para traer os orzamentos aquí a pleno. Pois mira, eso, aparte, no próximo pleno vamos a traer non os presupostos, porque non podemos traer os presupostos ao próximo pleno, non, Dolo? Vale, perfecto. Entonces, nun plazo breve de tempo, pero sí é certo que estamos coas contas do 2024 tratando de precisamente normalizar esa situación e inmediatamente virían os presupostos do 2025. Vale, gracias. Unha pregunta polo tema do bombeo de Cabanelas, como tamén, o igual que a EP 9501, son cuestións de actualidade. Neste caso lamentamos, como a todos os anos, igual que todos, non queremos facer demagoxia neste aspecto, pero sí é certo que, como todo mundo sabe, houve unha inversión de 950.000 euros por parte da Xunta de Galicia que lamentamos nesa nota de prensa que se enviou, supoño que desde a propia Xunta, desde Aguas de Galicia, se xustificou na eficiencia enerxética cando non era tal o inicio, e despois vendo que non resultou, pois se xustificou neso. Preguntamos que se vai a facer, xa sabemos que houve unha reunión a semana pasada, que se vai a facer porque todos somos coñecedores de cal é o problema. Sabemos tamén que hoxe houve unha noticia de prensa con respecto a control da mancomunidade por parte das empresas que supostamente verten. Eu quería facer tamén unha puntualización a maiores, porque a pregunta é que se vai a facer, pero, como dixen, todos sabemos cal é o problema, e a parte do que hoxe saiu na prensa, hai un problema entre as fecais e as pluviais. Recolleuse en prensa local do Valmiñor, creo, fai uns días tamén, en Mos, unha noticia parecida onde van a facer unha actuación onde se abre por parte da Xunta de Galicia unha liña de crédito para separar pluviais e fecais nunha zona en concreta, é dicir, algo similar ao que está pasando aquí. É certo que no caso de Mos hai unhas diferencias con respecto a Ribadumia, pero nos parece unha solución axeitada. Como todos somos coñecedores a grandes rasgos de cal é o problema, entendo que o alcalde está ao tanto, e obviamente me consta que está ao tanto, cal é o problema e a previsión de solución de algo que levamos pois máis de 10 anos padecendo. Boa pregunta. Vamos a ver. Insisto, non quero facer demagoxia con este tema. No, pero evidentemente é un problema efectivamente, e aparte posiblemente no próximo pleno damos unha explicación incluso máis certera e incluso máis amplia tamén. O tema do bombeo de Cabanelas, aí se fixe unha inversión importante de 1 millón de euros, que creo que Ribadumia ten algúns beneficios, pero diremos no próximo pleno. Ese vertido creo que iba a Barrantes, de Barrantes bombeaban aquí para volver ir para Barrantes, por lo tanto falaban aí de aforro enerxético, pero bueno, é algo que falaremos no próximo pleno. Si se fixe un bombeo, si se aumentou a capacidade do bombeo, pero eso non é suficiente para dar solución a esta problemática. Os concellos somos responsables das redes de sumineiros. Os concellos somos responsables. Unha cousa que a Xunta, ou neste caso a Consellería, que faga unha actuación, e seguro que teñen que seguir colaborando económicamente para dar solución. Desde o bombeo para atrás, estamos o Concello de Ribadumia, co polígono industrial, pero de aí está o Concello de Cambados, de aí está o Concello de Vilanova, de aí unha parte importante tamén do Concello de Vilagarcía, no que é a zona do Sisto, e hai unha problemática, é dicir, a planta de Barrantes de depuración está ao máximo. Si entran demasiadas augas pluviais dunha maneira descontrolada, por moito bombeo que poñamos, pois hai un problema. Entonces, eso existe un problema. Despois, outro problema, bueno, parece que non se están facendo os vertidos dunha maneira pois adecuada. Vale, eso mézclase e eso pois está xenerando precisamente un problema. Nos entendemos, se tivemos outra reunión, que hai que facer unha auditoría
do bombeo para atrás, porque si primeiro que non se poden mezclar as augas pluviais coas augas fecais, pero segundo, que se hai unha entrada excesiva de augas pluviais, pois é que é moi difícil. É moi difícil. Habrá que facer unha auditoría, entendo que haberá que ter unha reunión cos concellos que acabo de citar, porque na planta de Barrantes hai dous bombeos, un na zona de Barrantes que recolle unha parte pequena, por suposto, tamén de Meis, a parte de Ribadumia, e polo tanto ve unha parte de Cambados tamén pequena, pero unha parte de Cambados da zona dali de San Adrián. Polo tanto, hai varios concellos implicados en tratar de dar solución a un problema de augas pluviais, non? Iso hai que estudialo. Supoño que ao mellor no próximo pleno che podo dicir algo con máis bueno, aclaracións, pero si é certo que hai unhas entradas de augas pluviais, pois a priori, e a mí me gusta falar con prudencia porque é un tema moi sensible, que estamos involucrados moitos concellos, pero si non hai unha separativa mínima, evidentemente, pois non hai bombeo que aguante esa situación. Pero xa non solamente o bombeo, o problema está na planta final, na planta depuradora, que entonces habrá que ampliar esa planta depuradora porque evidentemente, si está pasando auga, pois hai un problema. Bueno, despois podríamos falar da carga contaminante que pode levar pois esa rede, etcétera, etcétera. Pero bueno, estamos preocupados porque nos ten que preocupar o medio ambiente, e a Ribadumia en concreto lle ten que preocupar que ali hai un náutico piragüismo, un club deportivo que está facendo deporte, polo tanto, eso para nós é algo moi grave. Bueno, eu creo que se está estudiando, se fixa un traballo de auditorías nas empresas. Bueno, eu creo que temos que ser moi cautelosos porque a industria tamén é algo moi importante que temos que ter moito cuidado, pero evidentemente entre todos, entre todas empresas, polígonos industriales, que ven de Cambados, que ven de Vilanova, veciños, é dicir, temos que ser sensibles a que si nas canalizacións introducimos augas de chuvias, pois evidentemente pois hai un problema e generas un problema na parte final. Sí, a iso me refería, obviamente. Insisto no tema de que son cuestións concellos con problemáticas distintas. Pareceme unha boa idea o que se está facendo ali, entón eu insto a que se estudie abrir unha liña de crédito coa Xunta de Galicia ou algo similar para separar precisamente as pluviais das fecais, tal como se está facendo ali. Insisto, son cuestións que non é exactamente un copia e pega, pero no procedimento final o fin é separar as pluviais de fecais con financiación da Xunta de Galicia. Eu creo que se pode abrir unha vía por aí, igual que o está facendo o Concello de Mos. Insisto, porque isto foi de fallos días. Sí. Primeiro hai que facer unha auditoría onde está a problemática. Claro. Despois da auditoría pode vir a financiación. Correcto. A auditoría estamos tratando precisamente, de feito tivemos unha reunión pois esta semana para ordenar, de alguma maneira, pois unha auditoría para, bueno, pois saber onde están esas posibles entradas, non? O que está pasando aí. Claro, é evidente que hai que facer primeiro saber onde están para despois separalas. Seguindo con temas de actualidade, quería preguntar por se tendes desde no Concello de Ribadumia, desde o equipo de goberno, algún requerimento da Xunta de Galicia, como tamén sei, eu creo que na prensa non fai moito, non sei cando, pero fai pouco, o plan de actuación municipal contra inundacións, dado que estamos nunha zona ARPSI, que son áreas con risco potencial significativo de inundación. Pois mira, estamos pendentes de ter unha reunión precisamente coa Xunta de Galicia para analizar esta problemática, porque o que requiere un estudio, eu creo que isto que saleu aquí nun pleno, parece que recordo que foi nun pleno, senón pois en outro sitio, pois o comentamos, é dicir, un estudio destes que é moi exigente, evidentemente o Concello, bueno, se non nos apoiamos en outras administracións e en outros entes, pois non é nada fácil pois leválo a cabo, pero estáse traballando, hai que ter unha reunión a ver como se ordena, porque isto sobrepasa un pouco
as posibilidades incluso do Concello para analizar todos os datos que hai que analizar, hai moitas persoas que teñen que estar implicados precisamente nun proxecto destas características. A seguinte pregunta é, entendo que para o mes que ven, o sea, para o pleno ordinario de marzo, traeremos a moción do PSDG, que foi presentada previa á convocatoria deste. Era de que era esa moción? Sí, De Protección Civil. No próximo mes de marzo. Vale. Unha última pregunta. Bueno, pregunta son... Acabo xa, sobre o punto limpio, son dúas cuestións. Unha, queremos saber cando está prevista a apertura, que xa o preguntamos varias veces, se dixo que sobre, non sei se sobre o 2025 a comezos, non sei se o sabedes, se podedes concretar xa, porque na anterior vez non se concretou a data, entendo que porque non... Pois está previsto que sexa en breve. Estamos pendentes de rematar aí, creo que quedaban 5.000 euros, eso vai en breve. Vale, en relación con este apartado tamén pola prensa e tamén como tema de actualidade tivemos coñecemento a través da propia prensa dunha sanción económica imposta ao Concello, que a cal non entramos a valorar nin criticar, vale? Simplemente queremos saber se vai a recurrir, porque o mellor está sen dereito de recurrir. Gostaríanos saber se hai algunha outra situación xurídica ou proceso legal que non saibamos que pode afectar o funcionamento do equipo de goberno, bueno, ou ao Concello, e que a día de hoxe descoñezamos que poida significar unha multa, unha sanción de algún tipo, porque deste caso non tiñamos constancia, ou polo menos non a tiña. Esta pregunta contestámosla no próximo pleno, Javier, Vale. para ter os datos todos precisamente de cando foi esta sanción, todo o que se recurreu, porque eu creo que isto parte do ano 2017. Creo que parte do ano 2017. Sí, 17, 18, creo que Entonces, facemos un argumentario precisamente, por fechas, todo o que levamos a cabo, porque non é non é algo de agora, é ben do ano 2017. Si, o motivo da pregunta non é criticar a multa nin o concepto da multa, senón saber cantas, se hai máis multas ou máis apercibimentos ou máis procesos legais que afecten ao funcionamento do equipo de goberno do Concello, como neste caso, ese se vai a recurrir. Vale, pero temos que ver a ver como está. Eu creo que estaba na fase final, non? Creo que estaba na fase final. Creo recordar que O vemos... pero se recurrió en outra parte e esa é a... O vemos e falamos. Nada máis, gracias. Gracias. Algunha aclaración, observación por parte do BNG? Sí, mira, fai xa un ano, así máis ou menos, no bloque comunicáramos que descubrimos que en no INE hai lugares de Ribadumia que están mal inscritos e, polo tanto, nas tarxetas centrais, as sinais de tráfico e en demais sitios, os nomes aparecen incorrectos e dixémosvolo para ver se o podía de solucionar e queríamos saber se empezastedes cos trámites para corrixilo. Lugares de Ribadumia, Sí. os nomes, en vez de Portarís, Portoarís. Por exemplo, ademais, que non os teño aquí anotados, teño un listado que xa vos pasara nun pleno, fai un ano máis ou menos, se non fai máis. Entón, o estar mal inscrito no INE, no Instituto Nacional de Estadística español, e os nomes salen mal no censo, as sinais que están colocadas, como nutrense de ali para crealas, tamén están mal. Nos xa trouxéramos a pleno, bueno, comentáramos nun rogos e preguntas, e dixéstedes que ibades a tomar as medidas pertinentes e quería saber se xa empezástedes con eses trámites. Non empezamos con ese, bueno, vamos a analizalo e se miras na página web da Xunta está o nomenclator, que ali se que están os nomes correctos, e se os cotexas cos que están no INE, hai algúns que están erróneos. Vale, vémolo Vale, e logo outra pregunta que temos é sobre a apertura das casas de cultura para as asociacións. Apertura? Das casas de cultura para as asociacións de veciños, comunidades de montes, para cando fan as súas asambleas de se podería cambiar o sistema. Porque sabemos que nas últimas reunións de algunhas asociacións se lles abriu a porta máis de media hora tarde, o cal é un inconveniente para eles, porque se les teñen unha primeira convocatoria unha hora, unha segunda convocatoria outra hora, e se abre tarde, van tarde. Entón, se non se cambiar, intentar abrirlo uns minutos antes da primeira convocatoria, deixarlle as chaves aos presidentes ou facer algo para non perxudicar os veciños. A ver, cambiar o procedimento se é para mellorar, non hai absolutamente ningún tipo de problema, é algo que temos que ver. De todas as maneiras,
estamos falando de algún caso moi concreto, porque en xeral aquí se dan moitas autorizacións a moitos colectivos, a moitas e nunca houbo ningún problema. A min eu recordo que hubo nunha ocasión que fora media hora tarde porque algún traballador creo que se lle pasou. Estamos falando de un caso concreto nun día Eu puntual. sei varios, Que- por eso traigo aquí que para que se eso- intente mellorar, Eso porque no realmente porcentaje de peticións e concesións de autorizacións, estamos falando de algo mínimo. Se hai que cambiar todo un procedimiento por algo moi concreto, nun caso moi puntual, hombre, estudiámoslo, pero creo que é exagerado. creo que había que revisar un E outra pouquinho. cousa é se iso persistise no tempo ou persistise reunión tras reunión, pero en algo moi concreto, un error humano que se poña en duda un plantexamento de cesión de instalación por Claro, parte sei máis dun, pero o que bueno, o importante é que por parte deste equipo de goberno non se puxo ningún impedimento. ningún. Perfecto. No, eso non Dicir, estamos dicindo os eso, erros para humanos, nada. en este caso de Estamos dicindo traballadores, de pulir o procedimento para que sexa Pero- perfecto, sin pero máis. neste caso, Vanessa, o erro humano existe, vai seguir existindo. Estamos falando de algo moi concreto, me Bueno, pero imagino. nos queremos evitar esas cousas. Vale, perfecto. Vale, Entonces, perfecto. estounos poñendo para que intente que non pasen. Perfecto. Sin máis. E logo temos Eso pasa viceversa tamén, que a veces abres a instalación e non aparece nadie, tamén, pero vos Dicir- tamén sabedes que, por exemplo, é unha expresión extremadamente puntual. Perfecto. Vale. Vale, tamén fai tempo vos preguntei polo parking ali da igrexa de Lois, que parece ser que están invadindo o ali un... Parque, O parking de Lois, se fostedes a mirar. Do cementerio. pois mira, estivemos ali ademais esta semana. Estivemos medindo, solicitamos as coordenadas, pedimos as coordenadas, estuvemos ali co topógrafo e marqueamos precisamente as parcelas, a parcela de tal. El lunes nos van a pasar un topográfico, xa quedou marcada, de Sí. todas as maneiras. El lunes nos van a pasar un topográfico, vamos a volver a falar con concentración parcelaria, porque aí hai un erro, hai algo que non nos parece de todo correcto, non? Pero evidentemente non sei se hai algún tipo de alegación, se non hai ningún tipo de alegación, etcétera, pero xa estuvemos estuvemos varios días, pero o último día que estuvemos, e a parte quedou marcado, foi este luns, non? O sea que a partir desas medicións, evidentemente, pois falaremos con concentración parcelaria, tamén coa propiedade, para ver que diferencias hai aí, porque nós o Concello ten as coordenadas precisamente desa e a parte que o Concello de Ribadumia quere promover un aparcamento e ordenar precisamente aquela zona, por lo tanto, para nós é moi importante xa bueno, que eso, de alguma maneira, pois corrixilo, se hai algunha posible Sí, pode haber desviación, unha queixa ou hai algún dos posible veciños. erro, vamos, ou hai algún posible erro. Logo outra pregunta que temos é unha fecha estimada de finalización das obras do colexio. Obras do colexio. As obras do colexio, pero que obras? A ver, eso, ainda pasei agora para ir para aquí, está sen rematar. Obras do colexio Calle Condesa. Sí, bueno, sí, ali na entrada do colexio. Pois eso vai a quedar rematado pois agora en breve. É dicir, se non esta semana posiblemente non, pero para a semana que ven posiblemente quede todo rematado. Creo que quedan catro cousas puntuais aí, Xa está. Bueno, non. Bueno, eu sigo con Lois. O ano pasado, na festa de Lois, sei que hubo problemas para que as orquestas entraran ali onde se fai a festa, detrás da Casa de Cultura. E que se lle dixo aos veciños correcto. que se iba a arranxar aquelo Efectivamente. para que puderan entrar. Quería ver como está o tema, porque as festas están Pois á volta da esquina. Estamos xestionando precisamente aí, son o 13 de maio. Estamos xestionando precisamente, bueno, porque xusto na entrada, pois aí hai un árbol tamén que temos que Efectivamente. falar coa propiedade para que retiren ese un pouco máis arriba, hai que posiblemente pois hai 3 tubos ali que hai que para que os camións pois giren mellor, está en marcha. Ya estará solucionado para o 13 Sí, de sí, para Vale, perfecto. as festas de maio están solucionadas.
Pois nada máis. Pues moitas gracias. Pois nada, damos por rematado esta sesión extraordinaria. Pois nada, moitas gracias.